Despois de este Consello de Ministros de Pesca da Unión Europea, penso que os galegos podemos ter unha satisfacción contida polos acordos parciais logrados en Europa esta semana. Digo satisfacción porque ten habido un notable avance, xa que se recollen boa parte das demandas de Galicia respecto da proposta inicial. Se recolle boa parte das demandas de Galicia e, ademais, se abre a porta a incluir novas melloras e novas propostas que Galicia plantexou na reunión dos ministros. Digo, en primeiro lugar, satisfacción e, en segundo lugar, contida. Contida porque hai que seguir traballando. Contida porque non é fácil traballar en Europa, pero é imprescindible gañar a batalla do razonamento, dos datos e da estrategia na Unión Europea. E, polo tanto, estamos satisfeitos, pero temos que seguir traballando para blindar a competitividade da pesca galega no ámbito da legislación europea.